O Grupo Froiz acaba de facerse con dúas parcelas no polígono de Barro. A superficie total supera os 6.500 metros cadrados e o seu valor rolda os 783.000 euros. O empresario Magín Froiz e a presidenta da Deputación de Pontevedra asinaron hoxe a venda dos terreos nunha notaría de Caldas. Segundo avanzou o responsable da cadea de supermercados, un dos terreos vai albergar unha plataforma de conxelados. Vai ocupar unha superficie duns 1.500 metros cadrados e as obras comezarán este mesmo ano. Os outros 5.000 metros vanse destinar a outro proxecto xa presupostado. Está ya en proyecto la primera obra, que es una plataforma de congelado, que me imagino que en este año estarán ya las obras en marcha, en curso. Y hay un proyecto para la nave, para el terreno principal de 25.000 metros cuadrados, que también ya tenemos el presupuesto, no sabemos lo que va a costar y lo que vamos a hacer, ¿no? O empresario quixo agradecer á Deputación e en especial á súa presidenta que este proxecto se puidese levar a cabo. Ella es culpable en parte de que tengamos las parcelas, porque siempre se atendieron al Grupo Froiz con mucho cariño, con respeto y dándonos las necesidades que nosotros tenemos, porque lo que se va a hacer es una inversión muy importante y quiero manifestar merecimiento hacia la Diputación y hacia la Presidenta, decir que estoy muy agradecido, se ha tratado sempre moi bien. A presidenta da Deputación de Pontevedra mosouse satisfeita coa venda das parcelas e orgullosa tamén do modelo empresarial do Grupo Froiz. O admiro moito, é o modelo de empresario que sempre poño en valor, porque primeiro unha persoa comprometida co seu pobo, con Galicia, coa provincia de Pontevedra, unha empresa que ademais ten uns grandísimos estándares de calidade, que xenera moita actividade económica, moito emprego. Ademais, esta mañá tamén se formalizou a venda doutra parcela a unha empresa relacionada coa venda de madeira. Así as cousas, e co 52% da súa superficie xa vendida, a presidenta da Deputación de Pontevedra asegurou que o polígono de Barro xa se converteu nunha referencia empresarial para toda a provincia.